Moitas grazas. Pois nada, darlle as grazas a todo o público asistente pola mañá, pola tarde, os compañeros e compañeras da sección que moderaron as distintas intervencións. Bueno, a min tocoume coordinar esta xornada e a xornada nace do convencemento de que o Consello da Cultura Galega, ou polo menos así o entendemos nós, non ten que ser unha entidade que se ocupe de entelequias platónicas, que filosofe sobre cousas que non teñen que ver sobre a realidade, senón que nos gusta, polo menos o equipo que estamos agora, gustanos pensar que o que facemos serve de alguna maneira para transformar a realidade. Entón, pois, podíamos dedicarlle unha xornada a, non sei, o concepto da fenomenoloxía do espírito e a revisión que lle fai tal autor, que, bueno, sinceramente, eu digo sen coña, ha de ser unha cousa moi interesante, pero sí que pensamos que as xornadas que fagamos, na medida posible, expliquen a realidade, a poidan pensar, para iso somos unha sección de pensamento, e na medida posible transformala. Así que se marchamos para casa cunha soa idea a que darlle voltas na cabeza, pois isto xa pagou a pena. Mais nada, moitas gracias. Pois eu pouco máis na mesma liña, por suporto dar as grazas a toda a xente que facedes posible que isto sexa así, deste lado, do outro, a propia institución, o persoal do Consello e a xente da sección. E eu creo que, sobre todo, ao final, o que nos move é esa consciencia que temos de que estamos nunha institución pública que xa cumpriu 40 anos, aquí se manexan fondos públicos e, polo tanto, devolver á sociedade e contribuir socialmente, pois entendemos que é un fin desta institución e, polo tanto, o que queremos é chegar a toda a xente posible porque, ao final, sigue a máxima revolucionaria de agora sí, unha persoa a un voto, non un home a un voto, pero unha persoa a un voto, pois se todo o mundo vota e, ao final, ten a capacidade de decidir respecto do noso destino conxunto e colectivo, é bo tratar de contribuir a que todas as persoas teñan a mellor información posible, e a que se faga esa divulgación que non é máis que adaptar un nivel de rexistro a un público heteroxéneo, indeterminado, pero facelo sempre con rigor e con respeto á xente a que nos diriximos. Eu, nese sentido, e máis que falei da tristeza, eu personalmente estou moi contenta desta xornada, a min pareceume moi interesante e aprendí moitas cousas, dicía a mañá, cando abríamos, nin empezamos nada agora, nin o pechamos, pero tratamos de ser un elemento máis de reflexión que nestes tempos xa é revolucionaria. Pararse un momento e pensar algo é importante neste contexto que dar a un clic, cando non dar a un botón e disparar. A alternativa é necesaria. Nese sentido, agora facemos o parón estival, vacacional, pero convidarvos a que sigades as actividades que facemos, porque en setembro xa estaremos de volta, como dicía, co pensarmos o cuarto xoves de mes con Carlos Varela, o fiscal, falando de dereitos humanos e reflexionando nun espazo de conflicto. A continuación, esa fin de semana, teremos o terceiro Festival de Filosofía que imos dedicar a filosofía e sexo, que vai ser cunha perspectiva máis lúdica, e non só pola cuestión do sexo, senón que pode ser tamén moi pesada, según como se enfoque, senón pola perspectiva que lle imos dar, desde un punto de vista da arte, da música, do drama, de dramaturxia, non que sexa drama, e despois en novembro teremos tamén un pensarmos sobre unha cuestión fundamental que ten que ver con moitas das cousas que estivemos falando hoxe aquí, que é a educación, o sistema educativo. Desafíos educativos e como mellorar desde a realidade. Intentar facer un diagnóstico respecto de persoas que coñecen moi ben o que se está movendo aí e deixarnos de reforma tras reforma tras reforma que darlle valor ao cambio polo cambio e intentar tamén apuntar algo de onde poden parecer que están os maiores ou principais problemas e algo nunha liña de mellora. Si se pode mellorar algo, que a mellor concluímos que non. Entón, iso, que vos animo a que sigades as actividades que facemos, vos desexo unhas felices vacacións a quen as teña agora e moitísimas grazas.